súa presenza hoxe no barco, o noso anfitrión, o presidente da Asamblea do Eixo Atlántico, e fundamentalmente a Santiago Ferrer, e a quen non está hoxe, de quen é centurión, do profesor Colmenero, que vai para 37 anos, en breve, e que, sin dúbida, son auténticos investigadores por vocación, e grazas a eles, pois, as civilizacións e a sociedade avanza. Por iso, o meu reconhecimento a todos aqueles que se dedican a investigar e que deixan traballos como este, que, sin dúbida, é un acerto o título dos galegos de cooperación. Estamos falando de cooperación, non hai outra función na vida pública que cooperar. Este é un acto técnico institucional entre representantes de institucións que temos que acostumarnos a traballar en rede, e a traballar, ademais, por algo que con mayúsculas define a nosa presencia na Terra, que é a cultura. Hoxe fai 12 anos que se inauguraba a Cidade da Cultura en Santiago. Estamos hoxe ponendo en común cos líderes dos concellos do territorio ourense e tamén a comunidade irmá de Castela e León en un traballo que tamén fala de cultura de Galicia, dun circuito cultural da romanización, dunha euroregión en Galicia Norte de Portugal que tivo un protagonismo histórico absolutamente relevante, esa Galaecia romana, que foi o primeiro estado medieval e que tiña tamén Ourense, junto, por suposto, con Portugal, pois un centro de operacións importantísimo. Agradecer o traballo que tuvo tamén a iniciativa política de Ricardo Río, o alcalde de Braga, e, en definitiva, ponernos a disposición deste estudo técnico, formular a candidatura correspondente a este POCTEC, liderado co equipo técnico que contamos tanto na Deputación como no Eixo Atlántico. Tamén eu podo facer xestións co meu tocayo, gran amigo e presidente da Deputación de León, Eduardo Morán Pazos, alcalde de Campo de Araya, que, ademais, se non sabedes, está casado en Esgos, que é un dos concellos importantes da provincia de Ourense, onde son concelleiro, e, polo tanto, todos a remar na mesma dirección. Eu creo que a cooperación é o camiño, non hai outro. Así o facemos precisamente con Eduardo Morán, que hai meses tuvemos en León, en Mansilla de las Muras, un acto sobre o patrimonio histórico europeo, porque tamén hai pertence á Asociación Europea de Gobernos Provinciais, que teño a honra de presidir, Partenalia, e, polo tanto, poñer en común experiencias, poñer en común, pois, propostas, esas propostas para as que se facilitou ese correo electrónico, ese PEC, arroba, do Eixo Atlántico, porque todo o que se fala en común non é sumar, é multiplicar. Esperamos contar cunha candidatura potente, antes e despois, con todas as aportacións que se nos fagan chegar, e creo que é o momento de facer un homenaxe a nosa historia, que é sinceramente isto. Falaba Vázquez Mau desas visitas de escolares e non tan escolares a ese muro de Adriano no Reino Unido, que creo que ese objetivo nunha provincia, nun territorio eminentemente cultural como este, nos podemos comprobar cando organizamos hallados esa exposición in tempore suaborum, sen dúbida foi un éxito e que falaba da importancia histórica do noso territorio, pois creo que como xestores públicos, representantes institucionais, non temos outra obriga que seguir traballando nesa homenaxe a todos aqueles que nos